falo que sería interesante a creación dunha axencia de sanidade ambiental, porque certamente o concepto de sanidade non se ten só que quedar o que todos temos metido na cabeza de hospitais, ambulatorios, non sitio que ir onde se curan doenzas, senón que tamén temos que pensar que cando estamos bebendo auga potable do grifo, iso é sanidade. Cando estamos respirando aire limpo, iso é sanidade. Cando paseamos polas nosas cidades, están construídas cun urbanismo que respeta a paisaxe, iso tamén é sanidade. En definitiva, a sanidade ambiental trata todos os aspectos que teñen que ver co benestar das persoas. No meu relatorio tamén comento aspectos que están de moda, como pode ser a Rede Natura, que está pendiente dunha ampliación, está nun período de consulta pública. O problema da Rede Natura non é en si o concepto, senón que coido que peca moito na súa aplicación. A hora de aplicar a Rede Natura, o grande prexudicado sempre é o propietario. Aparece unha perda de liberdade dos seus usos e dos seus dereitos sobre ese terreno. Entón, habería que ir a xerar unhas políticas que, inda que se puidese aplicar a Rede Natura, crear espacios protegidos medioambientalmente, que se puidera do mesmo xeito contrarrestar as perdas de dereitos dos propietarios. De feito, en Galicia hai casos extremos, como pode ser o Parque Natural das Fragas do Éumeno, que a día de hoxe, a pesar de estar declarado, non ten o documento que así o acredita, o PON, o Plan de Ordenación dos Recursos Naturais. É un exemplo flagrante da mala xestión por parte do Goberno autonómico. Tamén incido encarecidamente na ordenación do territorio en función dos posibles usos que poida ter a terra. Un posible uso sería a preservación do medio do entorno, e tamén sería o agrícola ou o urbanismo. Estes son tres piares moi básicos nos que se poden englobar todas as actividades que poden xerar o home, pero circunscritas a eses tres piares, pois podese ordenar o territorio. Unha ordenación territorial na que se parte deses tres principios afectaría a cousas tan dispares como pode ser a creación de cascos rurais, de cascos urbanos apropiados e axeitados en consonancia co medio. Logo tamén afectaría a explotacións gandeiras, en definitiva a parques eólicos, a moitas actividades que pode desarrollar o home. Ben, tamén falo no meu relatorio de enerxías renovables. En Galicia, enerxías renovables ten a grande eiva de que as empresas que están detrás das enerxías renovables, sobre todo as eólicas, fan negocio máis que nada a conta dos cidadáns, porque en termos de eficiencia, en termos de mellorar medioambientalmente, non é moito o que fagan. De feito, moitas empresas agora coa supresión da prima enerxética van a pasar penuntas, a creación de novos parques eólicos non está moi clara. Entón, a miña proposta é máis a de ir cara a un autoabastecemento enerxético,
por parte das propias persoas. Para iso habría que dotar, habría que fomentar a investigación de como facer para que unha persoa poida ter unha placa solar na súa casa e poida acceder a ela dun xeito, entre comillas, barato, porque a día de hoxe iso, bueno, non é moi fácil meterse nunha inversión dese tipo, máis que nada polo coste. Entón, eu incido na idea do autoabastecemento. Logo tamén, en Galicia temos uns problemas que eu califico como atentados ecolóxicos que se plasman dun xeito moi claro nos lumes que nos asolan todos os veranos. O problema do lume, aparte de que non estamos nun territorio ordenado para poder atallalo, radica máis que nada na cultura que hai nas aldeas e tamén radica na facilidade de poñer lume. Poñer lume é algo moi sinxelo, é moi difícil demostrar que unha persona cometeu ese incendio. Entón, a miña proposta, de novo, vai máis hacia a vixianza e hacia a prevención que hacia a dotación de bombeiros, hacia a dotación de grandes... que non digo que non teña que haber todo ese enorme dotación de persoal, que evidentemente ten que haber persoas que se dediquen a apagar os incendios, pero en detrimento se eu propoño reducir ese apartado e aumentar o de vixiancia do mundo. E logo remato o meu relatorio facendo fincapé a política ambiental que se está a implantar dentro de Europa. A mí me parece moi interesante a política de produtos integrada que tenta facer que os consumidores nos impliquemos nun mercado verde, tenta, a través dun mecanismo dos precios, facer que as persoas vexamos máis atractivo os produtos que son ecolóxicos, que no seu proceso de elaboración tuveron un proceso respetuoso co medio ambiente, que foron responsables tanto cos residuos xerados como coa enerxía coa que fixeron eses produtos. Destacar tamén outro mecanismo que é o da contratación pública, que trata de dar exemplo a outras empresas privadas, de xeito de que a súa contratación de servizos esteña, como dicilo, comprometida cos mercados e cos produtos ecolóxicos. Bueno,